Bueno, buenos días a todos y a todas. Gracias a los compañeros y compañeras de prensa por asistir nuevamente a esta comparecencia de Galicia en Común a Nova Mareas. Comezamos, ademais de agradecéndolle, pois, como sempre, a todos os profesionais que están facendo un enorme esforzo para manternos activos como sociedade. Tamén, agradecerlle, digamos, á sociedade galega o esforzo que está facendo e tamén o enorme civismo que está mostrando nestes días nos que iniciamos a fase cero. En todo caso, creo que o primeiro que toca hoxe é facer unha chamada pois á responsabilidade colectiva. Creo que inicia probablemente a que é a fase máis complicada, unha das frases máis complicadas da desescalada, unha frase na que a pandemia continúa aquí e, polo tanto, máis alá de que vayamos dando pasos nesa desescalada, desesada e evidentemente necesaria para o conxunto da cidadanía, para a economía, para o noso día a día, creo que o que nos toca e o que queremos facer en primeiro lugar desde Galicia en Común a Nova Mareas é facer un chamado á responsabilidade colectiva e individual dos galegos e das galegas. Sabemos o enorme esforzo que levamos facendo todos e todas nestes semanas, neste mes e medio de confinamento, pero queremos chamar a que a xente non baixe a guardia, que manteñamos a responsabilidade individual e colectiva é fundamental para esta nova fase, para que continuemos na senda de como sociedade ir plantando a batalla a este virus e, en definitiva, ir vendo o horizonte que se está vendo nestes pasos de desescalada que estamos iniciando. Por lo tanto, o primeiro, unha chamada ao conxunto da cidadanía galega a seguir mantendo ese esforzo cívico e esa responsabilidade cívica que hemos demostrado nas últimas semanas como país e como pobo. En segundo lugar, como saben, novamente e sorprendentemente, o señor Feijóo onte volveu a faltar a súa palabra. Onte volveu a non convocar ao conxunto de forzas políticas da oposición, como así estaba acordado, como así, ademais, nos despedimos o pasado domingo na reunión que tivemos o conxunto de forzas da oposición e o presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo. Pasado domingo emplazámonos novamente a unha reunión este domingo e a tal hora, teño que dicir, que non temos ningún tipo de información ao respecto. Nin sequera se nos enviou unha chamada, unha mensaxe, un correo electrónico, ningún tipo de información ao respecto de unha convocatoria que non se celebrou, e nos parece, xa o dixemos outra vez, que unha burla ao conxunto da cidadanía, que non unha burla aos partidos da oposición, que levamos semanas facendo propostas no marco competencial da Xunta de Galicia para que a Xunta de Galicia goberne e lexisle. Non é unha falta de respeto ao conxunto de forzas da oposición ou a Galicia en Común. É unha falta de respeto ao conxunto dos galegos e das galegas que novamente o señor Feijóo desplante a oposición. Incumpriu o seu compromiso de comparecer na Diputación Permanente en abril e volve a incumprir por terceira vez a cita co conxunto da oposición que tiñamos que ter este domingo. En definitiva, non deixa de ser profundamente chamativo que o señor Feijóo saia pola mañá nos medios de comunicación e particularmente na Radio Televisión Pública Galega pedindo diálogo e pola tarde o que faga precisamente é evitar ese diálogo, ocultar a oposición e cancelar da peor das maneiras unha nova vez a reunión co conxunto da oposición. Pide diálogo e, por outra parte, cancela reunións. Pide transparencia e, por outra parte, oculta datos. Parece que esta é a forma sistemática de facer do goberno da Xunta de Galicia e do señor Feijóo. En segundo lugar, estamos francamente preocupados polas declaracións de onte do señor Feijóo, tamén polo que acaba de comunicar o seu Partido Popular a nivel estatal, o señor Casado, ao respecto de que rexeitan o estado de alarma. Claramente
claramente, por si había algún tipo de dúbidas, o señor Feijóo se alinea co señor Casado e con Vox no rechazo ao estado de alarma. Parece que non importa xa a situación epidemiolóxica que temos en Galicia. Hai que lembrar que os datos que están saindo estas semanas en Galicia non son todo positivos que todos e todas desexamos. Parece que non importa xa a saúde pública, parece que non importa xa o reto fundamental que temos que salvar vidas, pero sobre todo parece que non importa o enorme esforzo que temos levado adiante durante estas semanas os galegos e as galegas. Parece que o señor Feijóo, parece que o Partido Popular, parece que o señor Casado, parece que a Vox non lles importa o enorme esforzo que temos feito entre todos e entre todas nestas semanas e que o queren tirar por terra. E nos preguntamos cal é o interese que ten o señor Feijóo en acabar co estado de alarma. Evidentemente, o interese non é unha cuestión que teña que ver cos dereitos e liberdades. O único interese que pode ter o señor Feijóo para na situación que temos a nivel epidemiolóxica, para na situación que temos no noso país a nivel da crise do coronavirus, estar pedindo que se acabe co estado de alarma, evidentemente é un interese electoral. Un interese electoral en Galicia e un interese electoral en Madrid. Un interese electoral en Galicia por situar o marco electoral cando o Partido Popular e o señor Feijóo entende que lles interesa e, sobre todo, tamén un interese electoral en Madrid, que é facer unha oposición completamente desleal ao goberno de coalición, ao goberno do Estado. E o dicimos con toda a claridade, tamén con toda a calma e con toda, digamos, que a responsabilidade que existe ao momento. Desde Galicia en Común non nos vamos a quedar mirando para outro lado mentres se pon en risco o enorme esforzo dos galegos e das galegas e mentres se pon en risco vidas de galegos e das galegas. Non nos vamos a quedar mirando, en definitiva, para outro lado. Creemos que é evidente que, bueno, o señor Feijóo estivo empregando e está empregando a emerxencia sanitaria para facer unha pre-campaña electoral. Nos dixémolo dende o primeiro momento, nos pusemos a disposición do señor Feijóo fai un mes e medio, non só Galicia en Común, tamén o conxunto de forzas da oposición, o PSDG, o BNG, nos pusemos a disposición do señor Feijóo. Levamos semanas trasladando demandas sistemáticamente en todos os ámbitos. E o que vemos é que ningunha das medidas acordadas pola Xunta de Galicia foi dialogada co conxunto da oposición. Non se recolleu ningunha das medidas da oposición, pero que ademais vemos un goberno que sistemáticamente non exerce as súas competencias, sino que basea a súa estrategia en ningunear a oposición e o Parlamento de Galicia, en obstaculizar a laboura o traballo do goberno central e en negar e en ocultar datos mentre se piden datos a outras administracións. O goberno galego, ademais, leva semanas empregando os medios públicos para o seu beneficio, ocultando debates parlamentarios, reducindo a televisión pública a un instrumento do goberno. Onte mesmo vimos como novamente un perfil oficial da Xunta de Galicia, neste caso en redes, se utiliza de forma partidista e lacerantemente se utiliza para desinformar e para confundir ao conxunto da cidadanía galega. É de extrema gravidade. E agora, pois, como dicía, o señor Feijóo reclama o final do estado de alarma, non para defender o interese dos galegos e das galegas, sino única e exclusivamente para defender o seu interese electoral. En definitiva, o señor Feijóo e o goberno galego piden protocolos que non teñen, piden lealdade que non ofrecen, piden responsabilidades que non asumen e, sobre todo, tamén piden un plan de desescalada que nin ten e que non é que non sexa público ou non o coñeza o conxunto da oposición, sino que nin sequera
o coñecen o conxunto de partidos políticos deste país. E, sin máis, damos paso aos compañeros e compañeras da prensa as súas preguntas. Vamos a esperar, como sempre, un par de minutos para que vayan formulando as súas preguntas. Temos unha primeira pregunta de Faro de Vigo. Feijóo inclínase por convocar as eleccións no mes de xullo á vista das súas últimas declaracións. Pensa vostede que é a mellor data para celebrar os comicios galegos? A pregunta de Paula Pérez, como digo, de Faro de Vigo. Gracias, Paula, e gracias ao Faro de Vigo polo voso traballo. Eu creo que xa o dixemos, leamos días dicindo que non é o momento de falar de eleccións, que o interese de Galicia en Común non é falar de eleccións, que o interese de Galicia en Común creo que ten que ser, evidentemente, o interese do conxunto dos galegos e das galegas, que agora mesmo é salvar vidas, salvar a economía e salvar o día a día das familias. Por lo tanto, creemos que non é o momento de falar de eleccións. En segundo lugar, polo agora non sabemos nada do que pensa exactamente o señor Feijóo respecto desas datas. O único que sabemos son unhas declaracións manifestamente irresponsables ao respecto da posibilidade de que non se dé o proceso electoral se non é cando ao señor Feijóo lle interesa, e que a partir de aí entraríamos nun territorio desconocido cunhas eleccións que non se deran de aquí a outono. Nos o dicimos con claridade, agora mesmo todos os esforzos teñen que ir adicados a salvar vidas. E, en segundo lugar, o proceso electoral creo que é de sentido común, só se pode dar, primeiro, por consenso, e, en segundo lugar, cando se den todas as garantías sanitarias para os galegos e as galegas de que se vai ir a votar sin ningún tipo de risco para a saúde de todos e todas, e, en segundo lugar, cando se den as garantías democráticas para poder facer unha campaña e para poder ir a votar. En todo caso, insistimos, nos parece manifestamente irresponsable que o señor Feijóo este falando, este poñendo como único elemento que parece que lle importa ao Partido Popular e a él mesmo as eleccións galegas cando xa digo. Creo que agora mesmo, pois bueno, hai moitas cousas das que falar. Creo que o señor Feijóo tería que explicar que está sucedendo, que sucedeu nas nosas residencias privadas e por que nos interviñeron as residencias e se medicalizaron durante semanas. Creo que o señor Feijóo tería que falar do que está pasando en moitos ámbitos, como pode ser o ámbito sanitario, con ese test epidemiolóxico que sistemáticamente se está dicindo dende as colectivos sanitarios que a atención primaria agora mesmo tiña que estar adicada á loita contra o coronavirus e non a un estudo epidemiolóxico que evidentemente sobrecarga especialmente a todos eses profesionais. Creo que o señor Feijóo tiña que estar adicado tamén a comparecer, a buscar medidas de consenso co resto da oposición e non a buscar por único interese electoral a mellor data para as eleccións. Creemos, as eleccións se teñen que dar cando a situación este normalizada a nivel sanitario e a nivel democrático. Temos outra pregunta de Paula Pérez, de Faro de Vigo. Sería preciso para elo levantar o estado de alarma ou pensa que se poden celebrar eleccións igualmente? Bueno, gracias pola pregunta. Creo que é evidente. Houve unha proposta, que ademais non foi unha proposta, digamos que da oposición, foi unha proposta, neste caso, do goberno galego do señor Feijóo, cando o conxunto de forzas políticas nos reunimos para buscar un acordo para o aplazamento das eleccións galegas, e a proposta do señor Feijóo foi que as eleccións se tiñan que dar cando se levantara o estado de alarma e cando se levantara o estado de emerxencia sanitaria. A partir de aí, tiña que pasar un prazo regulamentario. Eso é o decreto que, digamos que coa participación do conxunto da oposición, propuso
e asinou e aprobou o señor Feijóo e a Xunta de Galicia, non o que digamos nós. É o que, neste caso, pois interesou e propuso facer o señor Feijóo. Por lo tanto, agora mesmo xa digo, bueno, ten que pasar o estado de alarma, ten que pasar o estado de emerxencia sanitaria e insistimos. Creo que agora mesmo hai que facer un chamado á responsabilidade do conxunto de forzas políticas deste país e do conxunto do Estado. Non poñamos en risco enorme esforzo, non poñamos en risco vidas por intereses políticos, partidarios ou electorais. Ainhoa Pestegui da cadena SER pregunta: entende entón que Feijóo está a pedir que se desactive o estado de alarma para convocar en xullo? Creo que é absolutamente evidente o único interese que ten o señor Feijóo. Cando miramos para os datos que temos en Galicia, cando miramos para a situación epidemiolóxica, o único interese que pode ter o señor Feijóo en pedir que se acabe co estado de alarma, evidentemente é electoral. Interese electoral en Galicia, interese electoral de desgaste do goberno de coalición do Estado en Madrid. David Gómez de ABC pregunta: como valora que Galicia precise das camas anunciadas en hospitais de campaña para cumprir con número necesario de camas en hospitais para pasar de fase? Gracias a ABC, eu creo que o que é evidente é que os anos e anos de recortes en sanidade fixeron que agora mesmo non teñamos o número suficiente de camas en UCI como deberíamos de ter para dar os seguintes pasos na desescalada. Creo que é absolutamente evidente, levamos dicindo semanas que había que facer un esforzo por abrir plantas, por intervir a sanidade privada, a propia patronal da sanidade privada dixo que puña a disposición tamén os seus recursos e, como é sabido, o señor Feijóo en ningún caso se plantexou dispor deses recursos, sino que empezou unha, digamos que, bueno, unha, ao noso suizo, incorrecta posta en marcha duns hospitais de campaña que evidentemente non se tiveron que empregar, e o que ten que facer o goberno galego o que tiña que ter feito é poñer en marcha agora mesmo as UCIs necesarias para poder dar o seguinte paso na desescalada. Pero é evidente que esas UCIs se teñen que construir, bueno, pois no mellor espacio sanitario posible, e iso evidentemente ten que ver pois con que, bueno, se trate de que nas infraestructuras sanitarias que hai no país, nas públicas, pero tamén nas privadas, se consiga ter o número de UCIs necesarios para seguir o seguinte paso da desescalada que todos e todas necesitamos. Temos dúas preguntas de Alba Tomé, de Público. A primeira: Feijóo asegura que non ten interese en alargar a legislatura. Que opina desta afirmación? E a segunda: como valora Galicia en Común esa improvisación dun espazo legal máis alá de 2020 que propón o presidente? Gracias, Alba, e gracias a Público. Xa o dixemos, nos parece dunha absoluta irresponsabilidade democrática poñer en riba da mesa a posibilidade de continuar gobernando fora dos marcos procedimentais establecidos. Creo que é evidente que o único interese que pode ter o señor Feijóo nese tipo de declaracións é, bueno, buscar que as eleccións se marquen na data que a él e que ao Partido Popular lle convenga. Pero non vai ser así. A eleccións, a data das eleccións se teñen que marcar no momento no que a sanidade e a saúde pública o permitan e no momento no que se den as circunstancias democráticas para poder dar ese paso. Por lo tanto, bueno, creo que é de enorme gravidade que o señor Feijóo este deslizando, este poñendo en riba a mesa a posibilidade de saltarse todos os marcos procedimentais e de un goberno que agora mesmo xa un goberno caduco, un goberno que xa agora mesmo debería de estar buscando sistemáticamente os consensos do conxunto de forzas políticas, porque o día 5 de abril expirou o seu mandato. Creo que é evidente que o único que non ten que facer aínda por riba, digamos que reforzar ese discurso antidemocrático e fora de toda a legitimidade de continuar sin facer un proceso electoral que haberá que facer cando se den as circunstancias sanitarias e democráticas oportunas. Temos outra pregunta de Xurxo Salgado, de Galicia Confidencial. Falas do estudo epidemiolóxico. Por que crees que agora utilice a Xunta a mesma poboación que o estudo do Goberno no seu estudo? Gracias, Xurxo. Bueno, eu creo que lamentablemente o que estamos vendo sistemáticamente coa administración galega, co Goberno galego, co señor Feijóo, é que non ten plan para nada, é que o que fai
coa desescalada, co test epidemiolóxico, co estudo epidemiolóxico, con as medidas que sistemáticamente se están facendo en todo o proceso de loita contra o coronavirus, é criticar medidas pero non ter protocolos propios. Por lo tanto, creo que agora mesmo, pois xa digo, o dixemos a fai semanas, o fundamental para Galicia en Común agora mesmo era apoiar, era dar recursos, era estar ao lado dos profesionais da atención primaria do noso país e non sobrecargalos con un traballo que, ademais, parece que vai máis enfocado tamén a mercadotecnia preelectoral que realmente a saber cal é a situación epidemiolóxica e sanitaria dos galegos e das galegas. De momento non temos máis preguntas, pero imos esperar un par de minutiños por si chega